Está cargando. Estamos dentro. Sí. Boas tardes. Benvidos. Que tal? Como andamos? Non sei como estamos hoxe, estamos conectados? Non dá sinal. Non dá señales, ningún. A ver, alguén que nos dé sinais por algún lado, que estamos xa aí. E arrancamos. A ver si nos vamos poñendo todos mans a obra. Todavía non temos a ninguén por aí. Alguén que nos saúde dende algún punto. Xa temos alguén. Fabuloso. Eso quere dicir que xa estamos conectados. Que ben. Bueno, xa son as 8. Sí. Vou ir explicando un poquinho as recetas de hoxe. Como ben sabedes, xa colgamos onte ou antes de onte, xa se colgaron as recetas en Facebook e en Instagram. Hoxe vamos tocar facer un pan doce. Vamos a facer un pan de nata. Agora vos explico un poquinho de onde ven todo iso. E por a parte salgada vamos a facer arroz con bogavante. O bichiño todavía móvese. Ten que estar vivo, vale? É importante. Xa temos xente suficiente para poder comezar o xía? Sí, xa temos. Que? 20 persoas aproximadamente. Perfecto. Bueno, pois vamos a ir arrancando, porque senón despois, como sempre, andamos un pelín pillados. Bueno, vou comezar por unha cousa. E é explicando o tema da masa que precisamos para facer o pan de nata. Primeiro, xa traio elaborada. Vou vos explicar como facelo. Traio elaborada porque senón nunha hora é imposible que nos dé tempo a fermentar unha primeira parte e volver a fermentar unha segunda parte. Xa non daría para unha, imaginadvos para dúas. Entón eu traio o traballo adiantado. Vale? Ensino-vos agora o que teño aquí e como nos ten que quedar. De acordo? Este pan xurde de cando nas casas, en todas as casas, sempre se cocía unha vez a semana ou unha vez cada 15 días. Entón, que acontecía? Que a xente amasaba e amasaba pampanadas, amasaba pa pan, amasaba para moitas cousas. Cando sobraban pequenos anacos de masa, pois eses anacos de masa collían nata desta gorda das vacas, vale? Que cando se muxían as vacas e se desnataba, collían esa nata, cubrían o pan e despois azúcar. E iso metían ao forno. Entón despois quedache unha masa moi tierneciña, vale? Moi tierna, con ese puntiño dulce. Entón, non deixa de ser unha masa de pan, pero é unha masa neutra, de acordo? É unha masa moi blanca. Entón, estaba mirando, porque a veces escríbenme por aquí os compañeros da página de Galicia Aberta, entón, teño que estar atento a todo, por se hai algún tipo de fallo ou algún erro. Entón, lembrade, unha masa neutra, moi suaveciña, e a partir de aquí podemos facer o noso bolo de nata. Entón, vamos explicando paso a paso. Primeiro que temos que facer é un preformento. Formento, que é como se lle chamou toda a vida aquí. Iso que é? Pois iso é unha masa para arrincar despois a masa principal. De acordo? E iso vamos a facer con fariña, con auga, con levadura prensada e con azúcar. De acordo? Traballamos ben esa masa, vale? Lembradevos que na receta se vos puxen en dous apartados, o preformento e despois a masa principal. De acordo? Entón, deixamos que iso fermente, vale? Unha vez que esta parte fermente, vamos a seguir traballando. E a continuación, o que vamos a facer é a masa de pan máis potente. E iso como facemos? Auga morna, vale? Importante. Auga morniña, non pode superar os 27 grados. Por qué? Porque se supera os 27 grados, 28, o que vamos a facer é matar o fermento. E se matamos, iso despois non medra. É importante controlalo. Se non tedes termómetro, auguiña morna, que metades a man e que este morniña, que este que queira que un día de calor, vale? Esa agüiña que está así templadinha, vale? Entón,
vamos a utilizar un pouco máis de fermento prensado, vamos a utilizar fariña de forza, un pouco de fariña de centeo, vamos a utilizar sal e, creo que non me queda, nada máis, vale? Volvemos a amasar todo isto. Estaba repasando porque hoxe teño unha colección de ingredientes na cabeza de 3 pares. Entón, iso todo, volvemos a amasar e o tapamos. Señores, non por amasar moito vamos a conseguir un mellor resultado. A veces, amasando en exceso, o que facemos é unha masa moi compacta. Vale? Temos que amasar o xustino. Nós o que queremos é que nos quede, a ver se o podedes ver, ollades, unha masiña así de tendra, vedela? Isto é o que buscamos nós. Aviso, se vos pasades, endurece ou incluso desgasifica. Ao final queda un pan compacto. Que desgasificar? Pois é fácil. Cando nós estamos fermentando unha masa, nese momento onde está fermentando, o que se van formando son burbullas de aire. Ok? Entón, con esas burbulliñas de aire, esas son as que temos que manter. Entón, temos que amasar suave, con cariño. Se nós aplastamos para que facer esas burbullas de aire, volvemos a compactar o pan, ou a masa, perdón. E iso non o queremos, senón o resultado do pan é malo. Vale? Deixarme que vou coller a miña masiña. Vale? Así. Como non quero que me quede unha masa moi enfariñada, fago unha cousa. Mollo un chisquiño os dedos das manos e vamos estirando a masa. Xa sabedes, na casa, se facedes pan e vos sobran recortes, o ideal é facer algo como que estamos facendo nós hoxe, vale? Eu fago tipo torta, que quede baixiña. Se vos o queredes facer máis grosa, pois alá vos, pero eu fago neste sentido. Vale, estiramos coa mano. Non utilizamos... Esperad, que me vou tirar, para que me cuidades de escoitarme. O que dicía, estiramos coa mano, ou mellor dito, que a punta dos dedos. Non utilizamos o rodillo. Se utilizamos o rodillo, vamos a apelmazala, a aplastar. Solta, vale? Aproveitamos os dedos e vamos estirando e a correr. De acordo? Entón, esperadme un pouquiño, porque me quedou... Uxía, precisaba un pouquinho de azúcar que me quedou atrás. Vale? Mentras tanto, pedille aí aos nosos compañeros que meter un pouquinho de azúcar. Entón, me quedou atrás, na do lado. Mirad o que vou facer. Mentras que me consiguen iso, cubro con un chispiño de nada. Así. Moi ben. A nata ten que ser un 35% de materia grasa. Importante. Xa me traen por aí. Podenme poñer por aí, Uxía. Aparece en cámara Uxía. Así que, cousiñas do directo. Perfecto. Vale, vou ensinar na casa o que está facendo por aí. Vale. A ver se podemos apreciar. Vou ver así. Bueno, vedes que ten a marca dos meus dediños, vale? Iso despois, ao ir medrando, van quedar, pero non demasiado, e temos esa natiña por encima
que como vemos dicía é un 35% de materia grasa, contén, perdón. Vale? E agora vamos a cubrir con azúcar. Vale, ainda me queda un pouquinho máis, porque así despois isto carameliza, e ao caramelizar o azúcar xunto coa nata nos queda unha auténtica delicia. Vale? Se despois precisamos un pouquinho máis de azúcar, incorporamos. Fago un repaso rápido. Vale? Para isto, o preformento, lembrádevos, fariña, azúcar, levadura e auga. Morna sempre. Despois, que fixemos? Cando iso medrou, volvemos a amasar. E amasamos xunto con outro pouco de fermento, sal, auga, fariña de forza, fariña de centeo, e non me queda nada máis, creo. Vale? Amasamos ben, deixamos que medre, lembrade que quede unha masiña moi blanda, moi tenra, e despois cubrimos con nata. Nós temos nata líquida, a das aboas antes era nata pura, a que iban quitando do leite, pero agora iso vai pasando a historia, desgraciadamente. Entón, unha vez que cubrimos de nata, azúcar, e se vai para o forno. Señores, o forno temos que ter sobre 210, 220. Aquí, vamos a deixar que vai a cocina, ao cocendo. Eu antes, cando lle botei a man así, dixen, isto non é azúcar, isto é sal. Polo grosor. Bueno, vámonos coa segunda parte da receita. E a segunda parte da receita é maravillosa. É algo que é raro que haxa alguén que me diga que non lle gusta un arroz con bogavante. Entón, vamos a facer un arroz con bogavante o máis tradicional posible. O máis importante disto, o máis importante, ainda que parece mentira, isto sí que é bo, é básico, vai dar un sabor único, pero isto, nós temos que facer unha boa base de verduras. Isto é o que vai axudar a que o bogavante potencie todo o seu sabor, vale? Entón, por onde comezamos? Por aquí, por as cebolas. Vamos a picadas moi miúdas. Señores, isto ten que ir ben miudiño. É importantísimo. Ali. Aí. Ok? Se non o facedes tan rápido, facedelo máis despacio, pero o digo, importante que nos quede miúdo. Por certo, non sei que tal estamos de audio, alguén que nos diga se nos escoitan ben en todas as casas. Así garantizamos que cheguemos a todos os fogares. Fabuloso. Vale, vedes toda esta cantidad de verdura que temos aquí, verdade? Un par de dentes de alho. Eu dou un pequeno golpe e o que fago así é pelalos máis rápido. Aí está. Todo o que estades vendo aí, agás o pimento, é todo de nosa horta. Así que, produto máis natural, non sei se o habrá. Bueno, sí, claro, alguén que o cultive como a nós, así, de xeito natural de todos, sen ningún tipo de fertilizante. Señores, laminamos o alliño, vale? Así. E vamos a comenzar a festa. Atendede. Precisamos un bochorrillo de aceite de oliva. Arrancando motores. Así. Que colla temperatura, vale? Os allos
sí que os podemos incorporar dentro. Aí. Mientras tanto, nos seguimos traballando. Collemos o pimento, todo o que vamos a facer hoxe. Por exemplo, nas verduras e isto, temos que picarlo ben miúdo. De acordo? Non vale triturar. Se nós trituramos estes produtos, o que conseguimos é que se deshidraten, que solten toda a auga. Entón, ao final, hai que picar. Vistes? Xuntamos agora. Así. E temos pimentinho. Non temos ninguna pregunta hoxe. Hoxe por aí non nos acreditan. A xente está tranquila nas casas. E lembres, a xente está cansa de traballar todas as manos. Bueno, douramos os allos. É importante. Así. Perfecto. O noso panciño xa quere medrar un chisco. Aí non queda, paciencia con ele. Vale, cos alliños dourados incorporamos a cebola. Así. E o mesmo que fixemos cos allos, a dourar. Todavía non incorporamos os allos. Importante. Sombraos a cebola, ¿verdad? É o que teñen as nosas cebolas do país, son bravas, como a nós, os galegos, somos bravos. Tomatiños. Non sei se o outro día vos ensinei como o tomate de Santiago por dentro. É chicha, é todo carne, isto é todo sabor, señores. Todo sabor. Vale. Ahora. Isto non fai falta pelada. De acordo? Bueno, os nosos. Isto é manteiga pura. Si os vades a mercar, aconsello vos costeletes, porque teñen máis porquería que vamos. Que nun camión de basura, nun camión de basura. Así. E así. E agora vamos a facer pequenos tacos. Vale? Así. E por aquí. Isto danos un sabor especial. Esta semana que estuve eu facendo algún gazpacho, e iso que non son moi amante dos gazpachos, pero claro, cambia moito pronto, xa só triturar os tomates, aquilo xa era unha explosión de sabor. É o que máis se bota en falta na sorpresa, comer tomates que saiban a tomate. E non a nada, porque xa non é que saiban outra cousa, que non saben a nada. Cebola lista. Vamos co pimentinho. Así. Así. E mentras eu remato de cortar o tomate. Perfecto. Isto hai que cuidado moito, que é moito saber.
con un arrociño, con bogavante e moito saber. Vou incorporar un poquinho de aceite, que aí tiña moita verdura, e pensaba. Así. Fabuloso. Xa veredes o que temos aí. Vamos a ir agora con o noso bichiño. Le vamos a contar un pouco. Dá pena, o que pasa é que estes bichiños hai que facelos así. Hai que comer bichiño vivo, senón non vale. Cambia moito o sabor. Vale, temos todo bien refogado, vamos cos tomates. Ahí. Ahí. Fabuloso. Esto proba bien. Y señores, mientras que as nosas verduras siguen facendo esa cama maravillosa, nos vamos a operar. Importante, para non facer sufrir ao bichiño, vidremos aquí, vale, na cabeza, por la parte de abaixo, vale, e con contundencia. Así o que facemos é que non facemos sufrir ao bichiño, vale? Vedes o que estou facendo? Puxen un plato por baixo, porque todo este caldiño vámonos a aproveitar. O que sí que non aproveitamos son as tripas. Isto vai ser. Vamos aquí a cabeza e tamén retiramos o que non serve. Ahí. Fabuloso. Vale? E agora xa outra cosa. As tintiñas fora. Ou as tintiñas, perdón, as gomas, as tintas. Isto é co que dá o xeito para que non nos traze dedo. Vamos a ensinar o que vos comentaba, hai un simples. Vedes toda esta camiña? Todas estas verduriñas. Isto é que vai facer especial o noso arroz con bogavante. E se non veremos, atendede a auga que vai soltando, xoga. Iso é o que nos vai dar ese puntiño de mar. E agora cortamos en rodaxas a cola, vale, vades entre as falanges, así, e isto vai para dentro. Vamos por acá. Partimos. As patiñas eu mando as enteiras. O que sí que hai que facer é isto. Fai ruido, pero hai que facer. Vale? Hai que rompelas un chisco. E a cabeza partimos. Así es. Moi ben. Vou facer un pouco de limpeza, que senón así non podo seguir traballando. Vale, ata agora temos todo controlado. Uxía, niña pregunta. Están todos os bichos. Eu non vi. Eu non vi. Acabou un comentario. Non daba moito. Non che escoito nada. Saca o... Eu non vi nada.
Moi ben. Está me comentando Xía que ela non ve nada, que non recibe agora mesmo ninguna mensaxe. Bueno, señores, temos dentro o jugador, de acordo? Como ten sede, hai que regalo un boviño da terra, un boviño branco. Así. Fabuloso. Muy bien. Vou a facer aquí tamén a limpeza. Así. Perfecto. Eu aquí dentro teño azafrán en hebra. Vale? Comprobades? Pois isto tamén xoga hoxe. Para dentro, un sudestillo. Remexemos. Olliño, veces que puxen agora o azafrán é para que non se queime. A veces hai que tostalo e outras veces non. Hoxe queremos aroma. E vai non cortar así. Que maravilla. Momento de incorporar o sal. Aquí te de cuidado, Lembrade que a auga que solta o fogabate é salgada. Unha gotiña de pimenta. Moi pouca, sen pasarse. E agora vamos con pimentón doce. Bueno, eu doce porque o fago para vos. Se o fago para mí, botelle máis picante que doce. Isto xa é outra historia. Señores, aquí arrecente moito. E agora, o arroz que vamos a incorporar, eu fago un arroz de grao redondo, tipo bomba, vale? Si o facedes de grao largo, non absorbe tan ben o caldo, non solta a fécula que contén o arroz e non o deixa tan cremoso, vale? Ten que quedar entre ese punto de caldoso e cremoso, non pode nin quedar seco, tipo paella, así non xoga, vale? Nin nos pode quedar moi solto. Entón, o arroz tipo bomba ou de grao redondo é perfecto para iso. Moi ben, incorporamos o arroziño, así. Remexemos. E non ten máis segredos. Un arroz con bogavante. Así. Un caldiño limpo. Vale? Un caldiño de peixe, pero suave, sin pasarse. Porque ás veces facemos caldos moi concentrados e despois sabe a todo menos ao que ten que saber. Perfecto. Vou vos enseñar un segundinho o que está acontecendo aquí dentro. A ver se o apreciades nas casas. Vedes o que está acontecendo? Está poñéndose douradinho, collado pan como medrón. Vistes? Non era nada. E xa vedes que bo aspecto. O que sí que lle vou incorporar é un pouquinho máis de nata, aproveitando así o parón. Eso é. E un chisquiño máis de azúcar.
E isto volta para o forno, non lle falta moito, moi ben. En canto volva a coller cor, témolo listo. Vale, os arroces, controladlos ben. É preferible, bueno, sempre mirade o tempo de cocción. Cada arroz é un mundo, vale? Depende do fabricante, xa sabedes que levanos máis ou menos tempo. Si son arroces dos normais, un arroz de grao redondo, que o normal suele llevar sobre 20 minutinhos cocer, el suelo facer de menos. E agora vos explico. Fago de menos porque cando deixamos así caldosiños, vale? Si son de 20, fago de 15, entre 13 e 15 minutos, non máis, porque deixamos os caldosiños e o que vai acontecer entre que paramos ou vamos a servir na mesa é que pasan eses minutos. Como ese tipo de recipientes gardan moito calor, vai a continuar cocendo. Entón, non hai peor cousa que un arroz pasado, desagradable, noxento, non vale na boca. Entón, se o queremos ao dente, ben feitiño, é iso, que son 20 minutos, entre 13 e 15, deixádelo. Entre que veña a mesa todos que hai que comer, que xa está o arroz, o de sempre, e poñedes o arroz, xa pasou ese tempo, o arroz rematou de cocer, e só vos queda acompañar con viño. O sea que, xa vedes, sinxeliño. Vale, vamos a incorporar máis caldiño. E se despois precisa, un pouco máis de viño. E eu non lle tocaría nada máis, para non estropearlo. Vale, señores? Así que, xa viste hoxe, o máis complicado, a elaboración do pan, ainda así non o é, vale? Ainda así non o é, si que lle leva máis tempo, é dicir, entre o primer fermentado e o segundo, unhas 4 horas non hai que non las sacas do lombillo, vale? Se o queremos facer ben. Entón, tedes que facer como fago, anticiparme, sobre todo para que non se entre dentro de hora, e acelerar o proceso. Despois, unha vez que está a masa feita, é nada. Facemos así coa mão, sobre a masa, queda estiradiña, vale? Nata, azúcar e a correr. Sinxelo e sabroso. Sempre resulta, señores. Sempre resulta. O arroz, base de verduras, o máis importante. O máis importante. Base de verduras. Un bogavante, aproveitar o líquido que solta, vale? E a partir de aí, o que fixemos, viño branco, puxemos pimentón, puxemos azafrán, de acordo? E por último, arroz e o caldiño. E se acabou. Sinxelo e rápido, vale? Non sei se tedes algunha preguntiña que facer, porque estades a tempo, a máis agora temos que agardar a que se nos faga iso e o arroz este listo, que non lle vai faltar tampouco moito, vale? Non hai ninguna pregunta por aí hoxe? Non entran. Igual hai algún problema hoxe co Facebook e non entran as consultas. Sí? Calquera cousa. Ou igual xa saben todo, tamén. Que esa tamén é outra. A isto quedan 5 minutos, contados. O mesmo que lle vai levar a esta. Veredes. Eses 5 minutiños en ambos casos. Esto promete. Promete, señores. Vai estar. E creo que os 5 minutos van a quedar moi largos. E veredes agora por que vos digo. Ollade. Vedes como está todo caramelizado por riba? Está caramelizado e crocante. Aí igual non apreciades moito. Pero que, señores, eu a isto
non lle tocaría. Vedelo. Despois, iso sí, sacadelo do molde, do recipiente, deixades enfriar un pouco, e xa sabedes que isto en quente é unha bomba, e fora, e non ten moito máis. Ao garrociño este voulle dar unha pequena regada con viño. Vou buscar viño. Así que é máis lixeriño para traballar. Aí estamos. Dime? Entrou unha pregunta. Entrou unha pregunta. Que pregunta? Si, para facer un pan con masa nai na casa, Sí. se pode utilizar ese tipo de pan. Sí, o que tedes que ter con ese cuidado con ese tipo de pans é que non vos sexan moi ácidos, porque senón ao final vais a ter unha loita aí entre a nata, o azúcar e esa acidez excesiva do pan, vale? É dicir, masa nai, en fermento, sempre nos vai a dar acidez. A mí me encanta, pero sí que en este tipo de pans vais encontrar moita diferencia. Entón sempre é mellor utilizar pans máis neutros. Para poder vos utilizar liberdade absoluta. Alguna preguntiña máis, hoxe? Non? Bueno, pois aproveitamos para mandarlle saúdos a todas as partes do mundo, a donde estemos aí todos eses galegos e descendentes de, que vos cuidedes moito, agardemos que estedes aprendendo con estas receitas. Sabedes que estamos facendo en directo, entón nos temos que adaptar un poquinho ás circunstancias, o que queremos é ese punto de interactuar, vale? Que estemos xogando todos e que disfrutedes, por lo menos que saquedes rendimento, vale? Eu a isto non lle vou facer máis. Lembrádemos ese pequeño que vos dixen que lle iba a deixar? Pois é o que lle vamos a deixar agora para que el repouse e que este listo, vale? Se facedes así, se incorporades viño como fixen eu agora ao final, deixade que vapor un pouquinho ácido do viño, vale? Un pouquinho, nada máis. Entón, lembrádevos o pan de nata e o arroz con bogavante. Se non tedes, hai máis preguntiñas hoxe? Non? Non entra nada máis? Entón, eu por hoxe teño listo. Así que, se tedes algunha cuestión, xa sabedes pola página de Galicia Aberta, preguntades o que vos apeteza, eu tratarei de respondervos o antes posible, e se non, en directo o seguinte día vos, dademe que eu teño bolongo. Señores, hoxe non matamos, verdad? Hoxe andamos como flechas. Bueno, arrociño e outro pan adiantado é o que temos. Co cual, despido, porque se non dou vos aquí un pezo con monólogos, vos dou aquí unha paliza de 3 pares de narices. Entón, deixo vos tranquiliños, que disfrutedes das receitas de hoxe e a cuidarse. Ata pronto, da semana que ven.